As amas de casa amosan no por todo son as súas obras. Esta mostra é a última de Carmen Conde como presidenta da asociación. Dende comezos desta semana, a Casa da Cultura de Portodosón ten novos inquilinos. A nova exposición de pintura das persoas socias das amas de casa do municipio locen nas paredes do lugar, converténdose nunha mostra especial, non só polas súas obras, senón por ser a última de Carmen Conde como presidenta da entidade. As amas de casa para Portodosón representan moitísimo, porque desde hai 37 anos pois, estuvo aquí a presidenta Carmen, que se deixa este ano, entón di que xa non pode seguir, porque xa vai moi maior, e sempre colaborou moitísimo co ayuntamiento en todo, navidades, carnavales, facendo moitas actividades, por exemplo, de pintura, de bolillo, de costura, fai moitísimas cousas. As amas de casa en Portodosón son moi importantes. Destacou o percorrido de Conde ao longo de 37 anos á fronte da entidade. E sempre levou todo tan ben, con tanto gusto, con tanto cariño, e aquí no son é moi querida. E, bueno, ahora despídese, e, bueno, ten que vir outra, como di ela, ahora toca a outra persona, que eu xa estou maior e non podo seguir. Así que se anima alguén a vir a ser a presidenta das amas de casa de Portodosón. As pinturas foron feitas por persoas de todas as idades, polo que a variedade é unha das protagonistas da mostra. Desde nenos pequeniños hasta a xente máis maior, claro, xente de 80 e pico de anos, que leva moitos anos en pintura con Carmiña, que a maestra, que é unha maestra moi querida e con moita paciencia. Sí, hai todas as edades, e, bueno, os cuadros, pois, todas as variedades tamén. Unha das obras que locen na Casa da Cultura de Portodosón é de María Jesús Fernández, que plasmou a través da pintura flores. As flores son a miña debilidade, gustame moito, sí. Óleo, bueno, axudoume moito Carmiña. Tamén o meu fillo, que é autista, tamén gustalle moito pintar. E ela ten moita paciencia e gustalle enseñar moito. E nada, o meu cuadro é óleo. E sinala que a pintura é sinónimo de entretemento para ela. Pasamos o ratiño así, sobre todo o inverno que é tan duro aquí no son. A miña perda que enseña moi ben, sabe guiar. Ademais, seguirá participando neste tipo de actividades, ou igual que o seu fillo Sergio. Me gusta pintar. Pues pinto... Me gusta Sonic y Mario. Es que me salga muy bien. Tamén participa na exposición unha artista afeccionada natural de Alemanha. Pintura le gusta el mar, el fuerte de mar y las cuadros antiguas. Para mí me gusta pintura porque la grupa es una familia y es relajante, es bueno, pero el último medio año yo no pintura, estoy peregrina y el último medio año anda en el camino, pero próximo octubre yo otra vez en la grupa. Mi cabeza es solo para mi cuadro y relajante. Que pintou paisaxes da Capela da Atalaya e tamén dende Queiruga. A mostra poderá visitarse ata o 15 de agosto de 8 da mañá a 2 da tarde.